institucionais, señora Beira. Grazas, señora alcaldesa. As campañas institucionais son unha ferramenta moi potente para que os gobernos difundan as súas políticas, as súas propostas, para xerar debate social ou concienciar sobre distintas problemáticas. Na nosa memoria colectiva temos gravadas algunhas campañas que nos concienciaron sobre os efectos do consumo das drogas, sobre a necesidade de utilizar preservativo nas relacións sexuais ou sobre a seguridade viaria e a necesidade de utilizar o cinto de seguridade. A importancia das campañas institucionais está nas mensaxes e nas imaxes que da man transmiten conxuntamente unha idea do que os gobernos, desde as administracións públicas, propoñen ou a problemática sobre a que queren concienciar e funcionan ou estaren deseñadas para un momento concreto cunhas casuísticas e un contexto concretos. Na Coruña temos a inmensísima sorte de gozarmos cun ecosistema moi rico de profesionais do deseño e da ilustración consolidados, mais tamén emerxentes, que o goberno local debería ter sempre presentes para realizar todas as súas campañas institucionais. Mais para iso debería tomar en serio os encargos de todas elas. Desde o Grupo Municipal do BNG o que entendemos e consideramos é que o goberno local impulsa algunhas campañas pola mera rutina das datas, mais sen lle prestar atención á mensaxe, ás imaxes que se difunden con ela e os momentos en que se deseñan e sen recoñecer e potenciar públicamente a autoría dos traballos. Así pois, compre darlle un cambio radical ás políticas de deseño das campañas institucionais impulsadas polo Concello da Coruña para poñer en valor o talento creativo coruñés atendendo ás demandas dos profesionais e das profesionais do deseño e da ilustración. Na Coruña temos a inmensísima sorte, como digo, de contar con ese ecosistema que pode estar pois, de alguna maneira, reunido en torno a aquel proxecto que era a Coruña Gráfica e que hai que enriquecer e que hai que aumentar e creemos que o goberno local debería de tirar dese ecosistema, debería de tirar desa creatividade que hai na Coruña de mulleres e de homes que saben ilustrar, que saben deseñar, que o fan ademais desde o cariño á cidade, desde o coñecemento da cidade e que están dispostas a poñer o seu talento ao servizo da Coruña. Por iso, instamos ao goberno local a que lle preste a debida atención á importancia dos deseños e mensaxes das campañas institucionais que se realizan todos os anos nas mesmas datas. Falamos do 8M, falamos do 25N, falamos do San Xoán, falamos do Entroido, falamos de todas estas datas que sempre levan consigo unha campaña institucional e ás que hai que prestarlle atención e hai que respetar as autorías e non se pode plaxar e non se pode reutilizar e non se debe reciclar e, por suposto, non se debe de tirar de intelixencia artificial coa intelixencia natural que temos na nosa cidade arredor do deseño e da ilustración. Por iso lle pedimos ao goberno local que empregue as campañas institucionais como unha ferramenta para darlle oportunidades e impulsar as profesionais e os profesionais da ilustración e do deseño con concursos restringidos que teñan en conta unha serie de principios que recollemos aquí, pero sobre o que quería destacar que hai que respetar as autorías e hai que nomear sempre as autorías e que as cesións de dereitos teñen que ser por un tempo determinado e só para a explotación desas ilustracións e deses deseños. Aquí hai uns principios recollidos que, ademais, son os que demandan as propias profesionais, os propios profesionais e, por favor, aproveiten todo isto porque realmente a Coruña ten moito do que gabarse, ten moito do que presumir e este goberno local debería de atender esta realidade. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas, señora Beira. Turno para o Partido Popular. Señor Rodríguez. Bo día a todos. Concordo, señora Beira, con vostede en que as campañas institucionais son unha potente ferramenta para os gobernos para difundir as súas políticas, as súas propostas, e máis, non só para os gobernos ou a administración, tamén para outras institucións ou organizacións, tamén para os partidos políticos. E por iso, antes de continuar e tamén de cara a decidir o sentido do noso voto, pregúntolle, este é o criterio de selección de profesionais que queren empregar?
Porque vostedes, o BNG, con motivo do Día da Muller, lanzaron esta campaña. Eu non vou entrar no deseño, pero o certo é que acadou repercusión debido principalmente ás declaracións da creadora que vostedes elixiron, referidas á presidenta da Comunidade de Madrid, Isabel Díaz Ayuso. Abro comiñas, le daría hostias hasta en el carnet de identidad, lo tengo clarísimo, qué manera de descargar, engancharla del pelo y tal, además creo que la puedo, la veo escuálida, pecho comiñas. Porque si vostedes para conmemorar o 8M optan por contratar a unha muller que lle quere dar de hostias a outra, aínda que sexa de dereitas, que xa sabemos que eso a vostedes pois é como un atenuante, pois, que quere que diga, señora Beira, o seu modelo nin é moi coherente, nin inspira confianza. E esta pregunta que eu lle fago ten todo o sentido polo peso que están a cadar neste Lajerato 4.0, no que a señora Rei é alcaldesa emérita e o señor Laje, novo alcalde, sen necesidade de votación. Xa o dixemos no pasado pleno. Veñen vostedes de se converter no Junts de Inés Rei. Neste salón pretenden pasar por oposición. Pero en privado a súa senda ten máis peso que nunca. Escapouselle esta mañá, señora Beira, escapouselle esta mañá. A solicitude de zona tensionada, a tasa turística, a ordenanza de vivendas de uso turístico. Quizáis esa explicación para que coa que está a caer nesta cidade traigan a debate iniciativas de calado como esta. Non se fala de outra cousa na cidade. Mire, señora Beira, non nos dá rabia, nos dá pena. A cidade. Teñen no BNG un serio problema de credibilidade. A nivel Galicia, pero aquí en Coruña é especialmente grave, porque xa é mala sorte para os coruñeses. Vostedes en Galicia son os do non a todo. É xusto, aquí na Coruña son vostedes os do sí a todo. Mire, no de o non a todo non me podo deter que non teño tempo, pero na Coruña sí a todo. Sí a unha alcaldesa a que lle retiran a confianza e si aos tejemanejes do señor Laje e aumentar aínda máis o seu poder. Si a que conserve as súas competencias en materia de contratación pese a terse en contrato no Ostián, a recollida do lixo, o bus urbano ou todas as instalacións deportivas. Si a que faga obras sen licencia nun inmoble da súa propiedade. Está máis que demostrado que as fixo. Nós non imos ir ao xulgado porque o señor Laje non cometeu ningún delito. Cometeu unha sirvenconzonería, pero non un delito. Por certo, sí que está tardando o señor Laje en ir ao xulgado a denunciar ao policía e ao inspector do seu Departamento de Urbanismo que puxeron por escrito que estaba a facer obras sin licencia, porque se el di a verdade, estes sí cometeron un delito. Non somos nós os que estamos tardando en ir á calle Montrobe. Si a súa política de persoal, están a dicir, a colonización do Concello con fichaxes externos para postos clave, as comisións de servicios arbitrarias, as oposicións envoltas en sospeitas de enchufe sistemático. Si a uns orzamentos que non executan, pero que recortan partidas sociais e aumentan o gasto en propaganda. E unha cousa máis lle digo, de casualidade non lle dixeron sí a que Jéssica traballara no plan estratégico da man da señora Pardo de Vera, porque a eso vostedes tamén dixeron sí, calaron. Señora Beira, sí a todo. Eso que lle de dar, como dixo vostede, todo o gozo do mundo. Parabéns. Remato. Da igual que veñen aquí cada pleno a facer unha sorte de acto de contrición, non sei se motivado pola cercanía da Semana Santa. Quen sabe, mesmo os vemos procesionando vestidos de nazarenos. Mesmo os vemos procesionando vestidos de nazarenos no seu enésimo exercicio da política do disfraz. Dá igual, os coruñeses cada vez teñen máis claro que non son de fiar porque son responsables de todo o que critican. Pasamos de ter un goberno sen proxecto a ter o seu. Que barata lle sai a señora Rei e ao señor Laje a alcaldía da Coruña e que cara lle está a sair aos coruñeses a alcaldía de Santiago. Máis nada e moitas gracias. Grazas. Turno de peche para o goberno, señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, chegamos a algunha conclusión despois dun ano. Agradezco moito a absolución do tribunal, non sei que tribunal constituíron aí, pero decidiron que non había delitos. Xa un ano despois queda claro. Teño que explicar a todos os que se reúnen en así inconciliábulos para ver se van a la fiscalía, se convencen a concejales, todas esas cousiñas que estuveron facendo todo este ano e que están todas documentadas. Teñen que ver a ver como vai o tema de que non haxa delitos. Levoulles un ano. A verdade é que non teñen ningún tipo de escrúpulo.
o tempo ha de ir poñendo a cada un no seu sitio, e despois, cando se miren ao espello, pois xa verán. Eu teño a fortuna de saber que me equivoco como o que máis, e que non son un iluminado, e que creo que os demais poden ter razón. Pero, polo que se ve, hai pouca xente así en política. Así que, se queren seguir nesa línea, nese tal, eu non os vou a despistar. Señor Lorenzo, teóricamente, vostede é o que dirixe ese grupo. Non lle explico nada máis que vostede xa sabe ben todo o que pasa en Santiago e, polo tanto, xa imos falando pouco a pouco. Señora Beira, á vista de que aquí non se quere debatir nin de campañas institucionales, nin de como facelo tal, parécenos razonable todas as cuestións que apunta, nunhas coincidimos máis, noutras menos, evidentemente a moción, pois, unha labor de impulso, estamos contando, poderíalle poñer exemplos de bastantes campañas institucionais, se me dice que non teño que dicirlle quen o fixo. Hai bastantes campañas institucionais feitas por autoría de deseñadores e deseñadoras. E, polo tanto, creo que nese espírito que temos integrador, pois, non sei, se quen fai o cartel do San Xoán é un artista coruñés como Cráneo, pois supoño que nos parece ben. Se hai outros artistas que estuveron participando tanto no deseño do Nadal, do San Xoán ou das festas de María Pita, tamén nos parece ben. Creemos que as empresas coruñesas deben de contar con deseñadores, que esos deseñadores cos criterios que vostede apuntou a que se teñan en conta, parécenos ben. Parécenos ben que se incorpore o talento e a creatividade. E parécenos ben que se faga política pois de xeito constructivo e en positivo, igual que se fai pois noutros concellos ao respecto. Eu non vou entablar unha conversación que está completamente deteriorada, porque aquí pois non se quere ter conversacións que melloren o ámbito público, o que se quere pois é intentar que isto sea un lodazal. Pero quédense con que aí fora, donde hai 251.000 habitantes, cousa que non sucedía desde fai moitos anos, incluso antes de que eu vivira na Coruña, poden decilo, xa yo digo eu, pois volve a haber 251.000 habitantes. E penso que todas as cousas das que falan, o 95%, aínda non sei se chegaron á conclusión de que teñen pouco que ver coas preocupacións cidadás. Hai un goberno con paso firme, unha alcaldesa que ejerce o liderazgo, como recoñece o propio presidente da Xunta, que eu entendo que non lles guste, pero teñen que roelo. Remato cando lle fan entrevistas, o señor Lorenzo lle preguntan 3 veces, e fai que non o escoita, pero lémolo todos. Bueno, a cidade ten un rumbo, ten un orzamento a partir de mañá mesmo da súa publicación no Boletín Oficial da provincia, e, polo tanto, teremos que falar de todo aquilo que está por diante. A esa tarea constructiva estamos chamados todos e todos. Pódense dedicar á destrucción, incluso a intentar destruir as persoas. Non me parece que sea boa técnica. Boa técnica. Según se sembra, según se recolle. Bueno, pois, creo que sería bo analizar as cousas en positivo e non en negativo. As campañas institucionais. Pois vamos a facer máis campañas institucionais. E algunhas solicitadas polo Bloque Nacionalista Galego, por certo, creo que con moi bo criterio, porque creo que a maioría das que plantearon son de concienciación de temas sociales importantes e creo que hai que atender esa demanda. Eso é facer política en positivo. Como vostedes, dentro do Partido Popular, unhas veces dicen que manda o Bloque e outras veces que o Bloque non pinta nada, pois vimos aquí e vemos como, dependendo de como cae o día do pleno, se é par ou impar, ou incluso na mesma sesión son capaces de decir que o señor Jorquera é o que dirige todo isto, e ao mesmo tempo de dicirlle ao señor Jorquera que se entrega por, vamos, que fai o que lle manda non se sabe quen. A verdade
é que se move un entre a hilaridade e a sorpresa permanente. Moitas grazas. Eu me movo entre o cronómetro e a paciencia. Imos votar esta terceira moción do BNG sobre as campañas institucionais. Votos a favor? Grazas. Votos en contra? Abstencións? Grazas. Queda aprobado. Aprobada. Grazas ao BNG por estas mocións.